Ola amigos, benvindos ao Código Amat. No vídeo de hoxe vou explicar como o código AP afecta futuros envíos de varias documentações. O conceito máis importante do vídeo de hoxe será o envío de itinerarios. Comezo con o vídeo, vamos lá. Na parte superior da primeira páxina vemos páxinas de axuda as quais podemos recorrer para ampliar as informações do vídeo de hoxe. Dentro de todas as páxinas de axuda podemos ver moitos códigos. Os máis importantes são fax, email, IML, IMLA, IEP, IEPJ, IBD, IBP. Nos outros códigos vou explicar brevemente porque son menos importantes no tema de envío de itinerarios. HE, AP, ya foi explicado no vídeo anterior, o cual recomendo asistan para entender mellor a información que vou comentar a seguir. HE Fax permite accesar a páxinas de ayuda sobre todo relacionado ao envío de fax. HE Email permite accesar páxinas de ayuda sobre todo relacionado aos envíos de emails. Relacionado con HTML existen varios códigos. Os máis importantes são IML e IMLA, sobre os quais falarei no vídeo de hoxe. HERIR permite accesar a páxinas de axuda, sobre todo relacionado a notas que poden ser incluídas en un itinerario para adicionar informações adicionais que non aparezan no PNR. HE Language permite accesar páxinas de axuda, sobre todo relacionado a modificar o idioma geral do Amadeus ou idioma específico de apenas o documento. Relacionado con HE Language, existen varios códigos. Os máis importantes são JGD e JGU, sobre os quais falarei no vídeo de hoxe. IEP, IEPJ, IBD, IBP son usados para enviar itinerarios. A última páxina de ayuda que vou mencionar é WRA. WRA non ten relación directa con o código AP, mas vou falar sobre ele porque, así como o código IEPJ ou IBP é usado para imprimir documentos, IEPJ ou IBP son usados para imprimir itinerarios. WRA afecta a impresión de PNRs. Ou seja, faço unha breve mención a WRA na presentación deste vídeo porque ás veces os códigos que serven para funcións semellantes son confundidos. HEWRA permite accesar a páxinas de ayuda principalmente sobre todo relacionado con impresión de PNRs. WRA/RH é unha transacción que é solamente utilizada para imprimir históricos ou registros do PNR. Ya terminei con as páxinas de ayuda que serven para ampliar as informações do vídeo de hoxe. Antes de finalizar a presentación do vídeo, vou explicar dúas situacións particulares. Vamos para a primeira delas. Esta é unha delas. Existe unha maneira de enviar os itinerarios fora do sistema Amadeus. Podemos copiar as informacións que nos interesan do IBD ou IEP e pegalos no texto de unha mensaxe que será enviada a partir do noso propio email. Esa situación pode ocorrer cando non queremos enviar todas as informacións que a tela do IBD ou IEP nos ofrece. Tamén pode acontecer cando queremos modificar o formato das palabras técnicas que aparecen na tela do IEP ou IBD para adaptalas a un linguaxe máis comprensível para nosos clientes. A outra situación particular que pode ocorrer
Acontece cuando enviamos un email sen salir do Amadeus e con todas as informacións que o Amadeus nos oferece. Neste caso considero que é unha situación particular porque o cliente nos pede para enviar unha información para un enderezo de email diferente do que aparece no segmento API do PNR. Por tanto, enviaremos a mensaxe con itinerario de viaxe ou con outros documentos para o enderezo de email que o cliente nos informou no último momento e sen sair de Amadeus. Para iso, en vez de usar o código IMLA, que está vinculado ao enderezo de email do segmento API do PNR, utilizaremos o código IML, que é geralmente usado en transaccións para enviar mensaxes para enderezos de email que nos teñan sido fornecidos no último momento. Vamos para a segunda páxina do vídeo de hoxe. Na segunda e na terceira páxina falarei sobre todo relacionado ao envío de emails e fax. Comezo pelo que os emails e faxes ten en común. Textos libres e textos encadeados poden ir xuntos na mesma transacción. Enténdese por textos libres aqueles textos que son escritos no mesmo momento da realización da transacción. Enténdese por textos encadeados aqueles textos que son anexados á transacción adicionándose a palabra append seguida de un hyphen e do número do segmento ou fila en que se encontra un texto que ya había sido escrito anteriormente. Outra coisa que emails e faxes ten en común é que ambos son usados para enviar informacións xerais da viaxén, itinerarios da viaxén ou outros documentos da viaxén. Agora vou explicar separadamente as diferenzas e as posíveis transaccións que existen no envío de faxes e de emails. Comezo con fax. Con esa transacción podemos enviar un itinerario de viaxén para o número de fax que aparece na transacción con as letras SPI na frente para indicar que o país de destino é a España. SPI son as dúas primeiras letras da palabra Spain. O obxectivo de colocalo en inglés é que cualquier axente de viaxén con acceso ao PNR de cualquier lugar do mundo saiba a localización exacta dese número de fax. E se esa reserva, tamén chamada PNR, for utilizada apenas por axentes de viaxéns que viven na España, podemos escrever IES en vez de SPI. Desa forma, a localización do número de fax será entendida por todos os nativos cuxa lingua materna sexa o español. De cualquier forma, o código de dúas letras que identifica o país non é obrigatorio. Seu único obxectivo é axudar a entender a localización do destinatario. Con esta transacción podemos enviar informacións xerais da viaxén escribéndose na forma de mensaxe con un texto libre. Antes do texto libre se escribe este símbolo. Após o texto libre escríbese unha barra e a palabra inglesa send. Con esta transacción que temos aquí, permite enviar informacións xerais da viaxén escribéndoas na forma de mensaxe con texto libre ao mesmo tempo que se adiciona un texto en fila, o cual é adicionado ao final da transacción escribendo a palabra append seguida dun hyphen e do número do segmento ou fila en que se encontra un texto que ya había sido escrito anteriormente.
Con esta transacción podemos enviar un itinerario de viaxe para o número de fax que aparecer no PNR e que estexa vinculado ao nome do pasexeiro chamado José. Amadeus é capaz de conectar automáticamente o nome do pasexeiro e o número de fax que aparecer asociado a ese viaxante no PNR. Para facer esa conexión, o Amadeus precisa que escribamos a letra en, o hyphen e o nome. Vamos para a terceira páxina. Nesta páxina vou explicar dúas informacións que apenas afectan aos emails. Primeira, EMLA é utilizado cando queremos enviar informacións para o email que aparece no segmento API do PNR. EML é utilizado cando queremos escribir a dirección de email no momento en que estamos enviando a información ao noso cliente. Nas dúas transaccións que podemos ver aquí, podemos sustituir EML e o email por EMLA cando queremos utilizar o email que aparece no segmento API do PNR. Vamos para a primeira transacción. Permite enviar informacións xerais do viaxén escribéndoas en forma de mensaxe en contexto libre antes do texto libre. Escríbese o enderezo de email seguido dese símbolo. Depois do texto libre, que ten a barra, aquí, texto libre barra, e a palabra inglesa send, ok? Vamos para outra transacción. Podemos enviar informacións xerais da viaxén escribéndoas en forma de mensaxe en contexto libre, adicionando ao mesmo tempo un texto anexado, o cual é incluído no final da transacción escribindo a palabra append, seguida dun hyphen e do número de segmento ou fila en que se encontra un texto que ya había sido escrito anteriormente no PNR. Con a transacción que podemos ver aquí, que é a mesma que esta que está máis grande, podemos enviar un itinerario de viaxén para o enderezo de email que aparece na transacción. Podemos sustituir a transacción por IEP-EMLA como hyphen no medio. E cando quisermos enviar o itinerario de viaxén para o email que apareza no segmento API do PNR. Vemos aquí que o IVD é sustituído por IEP na mesma forma que nas transaccións anteriores. EML e o enderezo de email foi sustituído por EMLA. Vamos para as próximas páxinas. Na seguinte páxina vou explicar varias informacións que son comuns aos códigos IVD, IVP, IEP, IEPJ. Os 4 códigos geralmente son utilizados apenas para enviar itinerarios de viaxén aos clientes. Ok? Vou falar de todo isto, ok? Geralmente non son utilizados para enviar recibos, billetes ou informacións xerais da viaxén. Costuman ser utilizados cando aínda non emitimos os billetes e cando aínda non facemos TTP ou TTM. TTP é utilizado cando damos orden de emisión de un billete. TTM é utilizado cando damos orden de emisión de un EMD. Os dois códigos, TTP e TTM, serán explicados en vídeos futuros. Vamos buscar máis informacións que son comuns a estes 4 códigos. Ok? A reserva, tamén chamada PNR, debe estar recuperada antes de utilizar IVD, IVP, IEP, IEPJ. O código IEPJ e o código IVP serven para imprimir itinerarios ao mesmo tempo que está sendo enviados aos clientes. Agora vou explicar informacións que afectan estes 4 códigos cando queremos mudar o idioma dos itinerarios que serán enviados. Vou falar diso aquí. A transacción IEP-EMLA
/LPIN e a outra transaxao IBD/LPIN serven para mudar o idioma dos itinerarios do tipo IEP e do tipo IBD. LP se refere á preferencia de linguaxe. IN refere ao idioma English. O código IEP é irmão deste. E o IBD é irmão do IBD. E con as dúas transaxoas anteriores, isto é moito importante, podemos mudar o idioma do itinerario sen alterar o idioma geral de Amadeus. Vamos para a presentación do vídeo. Na presentación do vídeo, ya expliquei que a página de ayuda para entender todas as informacións de idiomas se chama HE Language. JGD serve para modificar as preferencias xerais na configuración do Amadeus en noso escritorio, o cual inclui o idioma. E JGU serve para modificar o idioma xeral de Amadeus para todas as funções deste programa de computador en noso escritorio, incluindo o envío de itinerarios. Nas próximas 4 páxinas vou analizar estes 4 códigos formando pares diferentes. O primeiro par, IEP, IEPJ. E o segundo par, IBD, IBP. Comezo analizando as cousas que IEP e IEPJ ten en común. O código RIR é utilizado para escrever notas adicionais na reserva, tamén chamada PNR, con as informacións adicionais que deberían aparecer no itinerario que nos vamos a enviar. As notas do tipo RIR non son obrigatorias nos itinerarios do tipo IEP e do tipo IEPJ. Geralmente, utilízase IEP e IEPJ cando ya temos un segmento do tipo API na reserva e queremos usar o enderezo de email que aparece nese segmento utilizando o código IMLA. IEP e IEPJ, estou aquí, inclúen informacións sobre carros e hotéis nos itinerarios. Os dois códigos inclúen unha copia do PNR e unha copia do itinerario nos envíos realizados con ambos os códigos. Os prezos que deben constar nos itinerarios son considerados notas adicionais sobre as quais ya falei anteriormente aquí e aquí. Por tanto, os prezos son adicionados usando o código RIR. Os dois códigos son moito úteis na troca de pasaxes aéreas. Agora vou analizar as diferenzas que existen, ok? Diferenzas. Comezo aquí. Con IEP enviamos itinerarios sen imprimilos. Con IEPJ imprimíndoos ao mismo tempo. Con o IEP enviamos os itinerarios separadamente para todos os enderezos de email que aparecen no PNR por padrao. Con IEPJ enviamos todos os itinerarios xuntos para o email principal da reserva por padrao. Isto é moito importante. Se quisermos enviar os itinerarios separadamente para diferentes enderezos email, debemos adicionar /p e o número de segmento afectado do pasaxeiro que nos interesar ou /l e o número de segmento afectado do tipo FA que nos interesar ao final da transaxón. Ahora vou explicar algunhas transaxóns aquí. Geralmente se usa IMLA, embora ás veces se pode utilizar a transaxón que podemos ver aquí,
Cuando o cliente nos pede para sustituir o enderezo email no segmento API por outro enderezo de email que ele nos ofrece no último momento. Esta transación permite enviar itinerarios normais sen incluir texto libre ou texto anexado. Esta transación ya foran explicadas aquí e aquí. Son as mesmas transaccións, ok? Finalmente, hai IPJ-IMLA. Permite enviar itinerarios normais sin incluir texto libre ou texto anexado, iso é o mesmo que aquí, mais con o IPJ imprimimos o itinerario. Vamos á última páxina. Comezo con cousas que o código IBD ou IBP ten en común. Geralmente os dois códigos son usados cando non temos o elemento API na reserva e cando non queremos usar o código IMLA para enviar os itinerarios. Agora vou explicar cousas que son diferentes no código IBD e no código IBP. Ok? Different things. Con IBD enviamos os itinerarios sen imprimilos. Con IBP imprimíndoos ao mesmo tempo. Agora vou explicar algunhas transaccións e a única transacción vai ser esta como exemplo. Podemos trocar isto con isto. Ok? Con esa transacción podemos enviar itinerarios normais en texto libre e en texto anexado. Antes de finalizar o vídeo farei un pequeno comentario sobre o código RIR. Falei do RIR aquí. Este código non debe ser confundido con outros códigos que xa usados no Amadeus para escribir notas ou enviar mensaxes internas que ten a forma de anotações. Algúns deses códigos son RM, que é usado para facer anotações xerais no PNR, RX, que é usado para facer anotações nos PNR, que somente poderá ser vistas pelos traballadores dos escritorios do mesmo grupo empresarial en que traballa o axente de viaxén que fez a anotación, RC, o cual é usado para facer anotações nos PNR que somente poden ser vistas pelos traballadores do escritorio específico onde traballa o axente de viaxén que fez a anotación, RII, o cual é usado para facer anotações no Amadeus Travel Offers, RISET, o cual é usado para facer anotações nos ITR, ASR, o cual é usado para facer anotações sobre requisitos especiais nos PNR, ou PI, o cual é usado para criar anotações que son semellantes a alarmes criados no PNR para lembranzas de tarefas que aínda precisan ser realizadas no futuro, ou ES, o cual é usado para enviar anotações no PNR na forma de mensaxes internas para a compañía aérea afectada. As mensaxes do tipo OS costuman ser unidireccionais, ou sexa, geralmente non son respondidas pelas compañías aéreas. Amigos, chegamos ao final do vídeo. Os vídeos a seguir serán executados da mesma maneira que eu fiz, ou sexa, explicar cada unha das partes de Amadeus da forma máis extensa posible. Lémbrese de se inscribir e curtir este vídeo se você gostou deste vídeo. Non se esqueza de compartilhalo con cualquier persoa que posa estar interesada. Sería un bon presente tanto para quen precisa dun reforzo quanto para quen non entendeu o programa. Acima de todo, sería un bon presente para estes últimos, que agora ten unha segunda oportunidade con meus vídeos, para aproveitar o tempo e o diñeiro alocados no pasado e que finalmente poderán lucrar. Moito obrigado e voute dicer a mesma coisa de sempre. Amor para ser amado.